información e imos a presentar a continuación as nosas convidadas de hoxe, que son informadoras xuvenís das Casas da Mocidade de Oleiros. Benvidas, hola Rocío, hola Kenia, bons días. Hola. Bueno, pois queríamos preguntarvos se nos podíades contar en que consiste o voso traballo como informadoras xuvenís. Nos podíades falar tamén de que son as Casas da Mocidade. Pois o noso traballo céntrase en acompañar a xente nova no seu día a día, escoitar as súas inquedanzas, ofrecer información útil sobre estudos, emprego, ocio, mobilidade, saúde ou calquera tema que a rapazada lles preocupe. Dinamizamos actividades, facemos obradoiros, impulsamos proxectos e creamos espazos seguros onde se sintan escoitados e valorados tamén. Que tipo de actividades ofrecedes? Pois ofrecemos diversas actividades, tanto de cociña como obradoiros manuais. Intentamos facer tamén saídas das propias casas, excursións. Tamén os rapaces poden dar ideas de cousas que queren facer, tanto organizalas eles como dicirnos de queremos facer un taller de arcilla. Pois nos encargamos de leválo adiante con ou sen a súa ayuda. Eu tamén vin que tiñades talleres de cociña nas páxinas en Insta. Non sei onde o vin, se o vin en Facebook ou en Instagram, pero entrou unha curiosidade de saber se tiñades cociña nas Casas da Mocidade. Sí que temos cociña. Temos en Portaberta temos 3 fornos, un grande e 2 así pequeniños. Temos fogóns, temos unha cociña bastante grande nas dúas casas. Fixemos empanadillas, fixemos tacos, fixemos postres. Encántalles a mocidade. Sí. Cociña, verdade, que resulta bastante demandada polos usuarios. Sobre todo con Masterchef e iso, non? Que fixo moita influencia. E tedes que pagar algunha cousa os ingredientes ou non? Os non ten que pagar nada para facer. Nos? Sí, non, os novos. Non teñen que pagar. É todo gratuito. Sí. Pois é moi interesante porque eu fixen moitos talleres de cociña porque me gustame moito cociñar, pero sempre normalmente non tiña que pagar al menos os ingredientes porque é moi caro, manter un taller de cociña é caro, sobre todo se utilizas. Eu quería preguntarvos, porque hai 2 casas da mocidade en Oleiros, polo que vin nas páxinas de internet, e que diferencia hai entre elas ou son iguais? Pois as casas van a ter sempre as mesmas actividades, salvo que sea unha actividade especial como pode ser o taller de DJ, que eso se realizou na Casa das Pedras. Pero de diario, como norma xeral, sempre temos as mesmas actividades en ambas casas, o mesmo día e a mesma hora, para que os rapaces que non poden ir a unha podan ir a outra, porque lles queda máis cerca. E poden ir, perdón, ¿sí? Nada, dicía eu se podían ir tamén xóvenes que foran de outros concellos. Sí. Se quixeran ir, sí, están invitados. Sí. Porque estás pensando en ti, eu Carmen. estou pensando nos xóvenes que coñezo pola Laracha vale. Pola comarca de Bergantiños Claro, veñen rapaces tamén desde Coruña, concellos veciños. Con iso non hai problema ningún. E as cidades, porque vosotras sodes xóvenes, non novas, non sei. E por que canales vos podede a idade. Sí. A idade pois de 12 a 30 anos. Nós tamén estaríamos claro. Daquela ainda podemos ir, compañeiros. Sí. Según pasen los años se va ampliando la edad. Que
lle quería preguntar? No, quería preguntar, pois, donde os xóvenes se poden informar ou nos podemos informar para acudir aí a esas casas da xuventude. Pois podedes informarvos tanto nas redes sociais como pode ser Instagram, un blog que temos, en Facebook. Pero que temos que poñer para encontrarvos? Casas da Mocidade, de Oleiros. Sí. Podíades nos contar como é un día típico do voso traballo? Vale, pois nos atendemos consultas sobre os temas que falamos, como procesos individuais, organizamos e desenvolvemos actividades, coordinamos tamén con outros servizos, por exemplo, non sei, pois voluntariado tamén, estamos en contacto con moitas Voluntariado de asociacións. voluntariado de Oleiros. Non, quero dicir, con varias asociacións en xeral. Sí, sempre estamos traballando en constante cambio, sempre non é un día sempre monótono e así, sempre está cada día diferente. Hai novidades, non? Sí, sí, Porque sí. chega ali os rapaces e falan das súas inquedanzas Sí. Tamén facedes orientación laboral, verdade? Sí. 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 No, adiante, que ias dicir? Rocío. A orientación laboral nos axuda a levala tamén o técnico de xuventude do propio Concello de Oleiros, que chamase Martín, e axúdanos moito. Tanto para os rapaces que non saben que estudar o ano seguinte, como as axudas que poden pedir, solicitar para os estudos, nos axudamos todo o que podemos, mais a ayuda de Martín non é moi eficaz. Os venres, ás veces, uns venres vai á Casa das Pedras, isto é unha nova actividade que estamos levando a cabo e que está tendo moi bons resultados. Está nas casas a falar cos rapaces que os solicitan e axudalos tanto na orientación estudiantil como redirixilos hacia un futuro traballo que lles poda gustar. Eu tamén vin nas redes que facedes non sei se obradoiro, bueno, unha actividade con Radio Oleiros, que levades os rapaces a radio. Podedes nos falar diso, que a nos interesa. Pois nós temos un programa de radio que se chama Mocie Radio, que comezou dende 2021. Bueno, falan os rapaces dos seus intereses, tamén nos falamos das actividades que vamos facer o mes seguinte, por exemplo, dicimos os obradoiros, falamos un pouco con eles, preguntámoslle así cousas. E o venres, por exemplo, estivemos en Radio Oleiros, fomos ali. Cal é o dial de Radio Oleiros? Que eu non o sei. Sabedelo? O dial 101.5, pode ser, non sei. Sí, pode ser. Sí, bueno, non te preocupes. Que cousas preocupan a mocidade hoxe en día? Que é o que pasa cando veñen cos seus problemas ou pasa as inquedanzas ou cos seus preocupacións? Pois preocúpalles moito o futuro, tanto a nivel formativo como laboral, pero tamén a estabilidade emocional. Tamén hai un montón de inquietudes relacionadas coas relacións persoais, a idade, a necesidade de atopar o seu lugar. Isto é algo que nos encontramos que nos atopamos cada vez máis no día a día nas casas. Porque non pensades que non atopan ou nesta sociedade é máis difícil atopar o lugar? Sí. A sociedade pensamos que está cambiando moi rápido, os rapaces están nunha etapa que xa lles chega co seu, cos cambios de fora tamén, algúns necesitan unha ayuda externa.
e nós xa proporcionamos. Claro, Moi ben, moi ben. relacionado con isto que dis de que lles preocupan as relacións persoais, eu tamén vin en internet que tiñades un obradoiro de non sei como se chama, pero bueno, como orientación orientación sexual, algo de sexualidade. Sí, foi veu unha sexóloga e fixo un trivial coa mocidade dende 14 ata os non soe ser ata os 30, a veces veñen ata os 19, máis ou menos. Por exemplo, foi ese día que a fixemos e moi ben falaron das relacións tóxicas, que máis? A forma de ver as amistades tamén. Mira, falando agora que decides do tema de temas sexuais, no? Eu recordo cando eu estaba no instituto, que xa fai uns aniños, sí que tiñamos nas clases de vez en cando orientábanos e dábanos clases de educación sexual. Gustaríame saber se hoxe en día eso se está a facer nos institutos ou xa non, porque falando con xóvenes dinme que teñen moitas carencias en educación sexual. Entonces é moi importante, bueno, esa labor que estades a facer. Tamén teñen, no, un moito acceso ao porno que nós claro. non tiñamos. Supoño que cambia as redes, é unha relación diferente, non é a mesma que a presencial, entón non sei. Gustaríame saber máis disto de... Eu, quería engadir tamén que era, claro, nos institutos si se leva a parte de educación sexual como máis como unha charla para explicar, pois non sei, como se pon un preservativo, todo iso, pero, claro, a nosa visión era que viñese unha sexóloga para como unha forma máis dinámica, non tan charla, que ela tamén falase con eles, contasen cousas. Para que os rapaces participen máis dinámicamente. Claro, sí. Polo tema. Sí, que duda cabe que este tema interesa moito aos xovens, porque é o despertar da sexualidade, das relacións, os primeiros amores, claro. E non podes ir a facer unha charla sen intentar preocupar porque claro. No que necesitan eles claro, nese momento, nesa clase, non? As necesidades. Non, porque claro. Sí, eu precisamente vos quería... As demandas deles, non? Sí. Vos quería preguntar cuáles son os obradoiros ou os talleres que interesan máis os xóvenes das casas da mocidade. Pois todo o que teñe que ver coa creatividade, aprender cousas novas, cousas na cociña, sobre todo, porque despois o comen e iso lles encanta. Xogos con teus amigos... Pero, sen embargo, eles tamén fan o que che dicía antes, as propostas de actividades, eso lles encanta, porque se sinten escoitados e que se leva a cabo as súas propostas. Sí, eu vi en internet que en Radio Leiros había un apartado onde dicía si tes algunha idea para algunha sección, podes dicírnoslo. Non sei se sabedes se hai algunha sección en Radio Leiros, algunha sección no programa. Non sei, unha sección só de xuventude, dis? Non, me refiro si eles, por exemplo, nos aquí no programa temos unha sección que se chama Locos por la Fama, no que comentamos películas, unha sección, refírome, pois un apartado onde eles falan de intereses propios, pode ser sobre cine ou sobre cociña ou sobre... Natureza, protección do medio ambiente, educación sexual... Nós temos Moci Radio, que é como un podcast que os imos a YouTube, as nosas redes. Eles tamén participan e falan, os voluntarios que queiran falar, como que falamos con eles, como unha conversa normal. Por exemplo, en Entroido fixemos un programa, preguntámoslle, pois, por exemplo, había un chico que era de Colombia, preguntámoslle
como era o entroido no seu país, por exemplo. Así, cada mes é dun tema diferente. Vale. Pois teño unha proposta que pensei agora, por isto que dicíamos de que al final sempre estamos falando de e non con eles. Gustaríame invitaros aos mozos e a vos a que viñerades aquí e facer o programa que vos queredes facer. E nos acompañamos, tamén preguntaremos que teño Para darvos voz aos xóvenes. Sí, bueno, moi sí, importante. exacto, para máis porque gustaríame realmente facer un programa con xente nova e que eles nos enseñen a nós cal é as súas necesidades, a súa realidade, porque penso que aplastamos sempre, no, a xente que aínda está por facerse E por construir, que son o futuro. que, claro, entón eu penso que sería moi interesante facelo así. E que ao final os xóvenes sodes o futuro. Bueno, quería Pois tomamos a túa proposta e o... Sí, Gustaríame moito, que si veñen 4, 5, 6 novos, aquí o Ferralleiro tamén pode acoller a xente que está... Cantas sillas temos? Claro que Unha, sí. dúas, tres... Pues, bueno, podemos Uns 4, ese 5, día, sí, 6. a mí gustaríame, Sí, Mira a mí cantos, tamén, sí, sí. sería moi... É moi boa idea. Sí. Sí, Pois é sí. que de todos aprendemos, Pois quedades invitados. Grazas. Que diferenzas hai respecto ás xeracións anteriores na forma de vivir a xuventude, según a vosa opinión? Refírome que en xeracións anteriores a xeración de hoxe en día, como vive a xuventude a diferenza de anteriormente? Pois agora hai moitísimo máis acceso á información por internet, basicamente. Hai moitas máis oportunidades, pero tamén hai moitísima máis presión social, especialmente polas redes sociais, todo o que da internet tamén provoca algo malo ao final. Ao mesmo tempo, tamén hai máis conciencia sobre temas como saúde mental ou a igualdade, entre moitos outros. Pero as xeracións cambian e esta xusto está cambiando a toda velocidade. Non lle queda de outro tamén, ou aprendes ou te estancas. Unha pregunta que teño eu, cales son os hábitos dos xóvenes, cando a hora de sair os fins de semana? Porque eu recordo a miña época que era sair de noite hasta as 5 ou 6 da mañán, acababas desayunando a esas horas, e polo que teño entendido agora, que está de moda sair pola mañán cedo a ir a desayunar entre os xóvenes. Non sei se é acertado ou realmente é un grupo moi singular que eu coñezo, que o fai habitualmente. Eu creo que depende do... Sí? Sí, depende moito dos rapaces. Sí. Ajá. Hai de todo. Sí, Vale. O que sí que se está estilando agora é sair sin beber. A xente, os xoves Sí. xa non están bebendo tanto. é mellor, moito mellor, a verdade. Gústame escoitar eso, A min tamén. Sí, pero mellor toman outras cousas, non? A ver, claro, eso é un pouco inevitable. Sí. Bueno, notades que a saúde mental é unha preocupación entre os xóvenes? Sí, cada vez é máis visible. Está cada vez máis presente e tamén, como dixo a miña compañeira Rocío, polas redes sociais, a mocidade expresa preocupacións relacionadas con isto, co benestar emocional. É un paso positivo porque xa que poden ver que hai solucións aos seus problemas, nós tamén falamos con eles e ven que podemos axudarlles neste ámbito. Sí, e que tipo de problemáticas vedes con máis frecuencia? Pois moitas situacións de ansiedade, de estrés académico, por eso a axuda do técnico de xuventude do Concello, inseguridades, problemas de autoestima, dificultades nas relacións personais entre os xoves, entre todas as idades. De aí
a parte da sexóloga para que nos axude. Según estas necesidades, pois vamos buscando como axudarlos con obradoiros, charlas, asociacións ou buscando axuda externa. Ahora que estades a decir eso da ansiedade, eu sempre coincido no mesmo, que incluso falando con docentes e pais, din que por que non se educa nos colexios e institutos para traballar ese crecemento persoal de autoestima, fortalecer a cada persona, no, en intelixencia emocional, que lle dean esas ferramentas cando estás aí crecendo, porque creo que cando construís desde esa maneira, cando eres xa adulto tes un gran camiño traballado, non? Eu penso que é moi necesario e se está vendo tamén nas escolas dende pequeniños, por exemplo, que traballen coas emocións, coa lectura tamén, as emocións, a xestionar a ira, por exemplo. Creo que se está traballando bastante en idades máis temperás. Tamén, por exemplo, comentar que Martín, o técnico de xuventude, tamén fixo unha actividade relacionada con isto de xestionar as emocións, que se chamou Actividades surfeando as nosas emocións. Moi ben. Que bonito. Pois hai esperanza, entón hai esperanza. Sí. Kenia, funcionou ben, a verdade. Kenia e Rocío, tiñamos pensado facervos algunha pregunta máis, pero bueno, vamos mal de tempo, entonces xa temos que rematar a entrevista. Darvos as grazas porque, bueno, sodes moi amables de participar un domingo na entrevista. Estamos moi contentos de que estedes aquí. O tema é moi interesante. E invitamos, a mí gustaríame que pensade o programa que gustaría ter, traéolo aquí. E nos acompañamos só. O programa será voso. Genial. Pois vos escribirei un correo para ver si podedes vir en outra data, si queredes, vamos, non é obligatorio, pero E cantos máis xente mellor, cantos máis xente nova, sí. Bueno, pois moitas grazas. Moitas grazas, Kenia e Rocío. A próxima vez. Adeus. Adeus, chao. Bueno, pues